As novas tecnoloxías están a mudar o xeito de pastorear. No Rexo, en Allariz, puxeron en marcha un sistema que permite establecer valados virtuais para que o rabaño de cabras non saia do perímetro que se lle marca. Os animais contan cun colar con xeolocalizador que emite sons ou impulsos eléctricos cando superan os límites. Tan só precisamos do móvil para levar a cabo este pastoreo virtual. O que faz que a aplicación é determinar os límites do cercado virtual. Introducimos as cabras, o rebaño, dentro dese cercado virtual e automáticamente se activa. Os animais levan como colar este dispositivo con xeolocalizador e placas solares. Cando o gando se acerque a ese cercado virtual, os límites dese cercado virtual, pois escoitan un sonido que os invita a retroceder e senón un impulso eléctrico similar ao que poderían recibir con un pastor eléctrico convencional. Unha ferramenta que mellora a xestión da gandeiría en extensivo, favorecendo a rotación e a rexeneración dos terreos, recuperar as zonas abandonadas e o obxectivo co que naceu o proxecto do Rexo. A recuperación desas superficies para darlle actividade económica. As cabras poden xogar un papel moi importante en esta labor. Por iso decidiron pôr en marcha este rabaño que completa o labor realizado polo de ovellas de leite. Por agora contan con 20 cabras que se atopan en fase de aprendizaxe nestes terreos para familiarizarse co sistema. O obxectivo é chegar ás 80. Aprenderon elas e aprendemos nós porque dimos conta de que para pasar a fase de monte o rebaño de 80 cabras precisa estar acompañado de unha parexa de mastís e de un burro. Fundamentais, din, para a súa convivencia co lobo.